Despois está o delito de suplantación da identidade en rede, que aparece no artigo 172 ter no parágrafo 5º. Consiste en que, sin consentimento dunha persoa, se utilice a súa imaxe para realizar anuncios ou abrir perfis falsos en redes sociais, páxinas de contacto ou calquera medio de difusión pública, ocasionando ya esta persoa situación de acoso, hostigamento ou humillación. Cal era a forma máis habitual de facer isto ata 2015 e que non podía castigarse penalmente porque non había ningunha figura delictiva que permitise castigar esta conducta? Pois vou dar de alta o teléfono de fulanita e metelo nunha páxina web de citas, dicindo que está cachondísima, contactade comigo. A xente faixe o traballo sucio. Empezaba a chamar todo o mundo a esa persoa continuamente o teléfono e non a deixabas en paz. Ti non fixeches nada máis. Díchela de alta aí, ou incluso en páginas web de servizos sexuais, como se fose unha prostituta que desexa prestar traballos sexuais, poñías ali os datos, incluso unha fotografía, hoxe día descargámola no Facebook, no Instagram, no TikTok. Incluso con inteligencia artificial podemos crear todo un book de fotografías ofrecéndoa. E despois esa persoa xa fixo esa conducta, desenténdese e xa sabe que a están machacando. E ademais, se alguén a detecta nestas webs, vai ter que dar explicacións, incluso no ámbito laboral.